Bos días. Ben, pois eu presento a Manuela, que non estaba así que isto primeiro, mellor, pero unha porque vivo en Negreira, levo aquí 4 anos, creo, vivindo en Negreira, nos son de Outes, de Concello de Outes, e con Manuel, pois, fixemos hai moitos anos, hai máis de 20 anos, unha asociación tamén non cultural só, senón máis ben literaria, era unha, chamábase colectivo artístico literario Sacou, máis ben literario, pero como había xente que pintaba, pois fixamos así un grupo de xente, éramos todos estudantes nun instituto que era o Virxe do Mar de Noia, e ali pois fomos conocendo pouco a pouco, despois empezamos a xuntarnos. Manuel xa tiña máis experiencia que nós, porque ele xa fora fundador dun colectivo que era o colectivo Avilés, e tamén, como se chamaba que estaba desa primeiro de todo? Ou era Avilés, non? Pois eu... Como? A da Majuana despois. Estaba pensando... Si, o da Majuana mesmo era un bar que se chamaba así, a da Majuana, e nese bar pois había uns encontros que tiñan así unha tertulia, unha tertulia poética, máis ben, e un día pasei por ali, non? Un par de veces, pero non me empaticei con eles moito, non había moito, porque Manuel conocido da clase, que compartimos un ano en COU, ele fixo como por repetido, pero bueno, compartimos un ano en COU, e esa conocía de 14 anos, así que nos conocíamos. E bueno, non tiñamos demasiado trato, non? Pero en COU empezamos a, enseñar poemas, tal. Para mí Manuel era un referente, porque era un poeta bastante importante no instituto. Era un tío que escribía moitísimo, de feito falo mal de ti, pero por favor, faltaba moito a clase para escribir, non? Estaba días enteros nun bar que se chamaba M15, que estaba xusto ao lado do instituto. Pois en día un turco destes, un kebab, ou foi, non sei se presente, non sei, non teño idea. Ali pasábamos moitas horas, e Manuel sobre todo, non? Recordo un día que me deixaron impresionado, cando lle dixen que eu tiría uns 20 ou 30 poemas escritos, ele me dixo que tiña máis de 1000, non? E tiña 17 anos, Manuel, daquela. Eu, claro, para mí ter 1000 poemas era unha cosa, dixen, joder, que sean malos poemas, ter 1000 poemas, non escritos, parecía unha tontería. Pensando que me gustaba a mí escribir eses 20 poemas, non? O que levaba escritos desde os 15, 16 anos, eu, mi madre. E nada, despois, pois, ganáramos un premio de poesía, o primeiro premio, o segundo, que era o premio que facían os institutos de Noia, os dous institutos, e a raíz deso, pois, empezamos a ter máis sintonía, máis amizade. E un bo día, pois, estando xa na carreira, non sei se, non, foi Anxo, non fora Anxo, non me fora Xanel, e me dixo, mira, Ramón, estamos fundando un colectivo e tal, podías vir, pasarte por lá. Bueno, como xa tiña experiencia previa da Majuana, que non me gustaba moito, esos dois que foron, non me sentía integrado, non? Porque eu digo, cando és adolescente que non buscas o teu sitio, mesmo non contas, non? Como a as persoas, e eu conocía a Manuel e outra xente, pois non me sentía ben ali, non? Entón, deixei de ir. Pero ese, en cambio, volvín nese outono do 98, e ali xa sentín que sí, que me molaba esa xente, non? Eran moi frikis todos, éramos todos do instituto, pero encantaba estar ali, non? Entón, aí xa callou outra cousa. E, bueno, vos contaba de Grupo Avilés, que ten Manuel máis ben, pois antes diso, eles fixeron o Grupo Avilés, que era un grupo que máis se reunía na tasca típica de Noia, que era o bar que fundara o poeta Antón Avilés de Ramos, pois se chamaban así eles, cando era de América, fundou ese bar, e eles ali fixeron unha tertulia, non? A nos despois de correr o poeta, e nós, tamén por inercia, volvemos a xuntarnos ali nese bar. Entón, o colectivo Sacou tuvo moitas, quedábamos todos os venres, tiñamos reunións aí nese bar, e, bueno, cando chamábamos colectivo de Bocata, porque comendo Bocata de Calamares, pois falábamos de poesía, de pintura, prestábamos libros, non? E para min foi unha gran influencia ese colectivo. E aí, bueno, había xente que escribía moi ben, non? Manuel, pero non só Manuel, tamén estaba Xoan, que deixou de escribir, creo, está en América Latina, recorrendo América Latina continuamente, Manolo do Río, que é unha pena que nos teos aí, que é o somos o triunvirato, creo, nos tres, non? Andamos sempre xuntos con estas historias. Manolo é un tipo que ten unha prosa boísima, un rapaz que sabe de mil temas, non? Super inteligente. E tamén estaba Iria Lago, que escribía fantásticamente. Óscar tamén, os están a punto de casar, están casados xa, non? Casados Iria e Óscar, non sabías? Están casados.
E que máis estaba por aí? Estaba Nacho, estaba Anxo, Sergio Figueiras, que era debuxante, un debuxante excepcional. Estuvo Ricardo del Barreiro tamén, o actor este que é bastante conocido agora. Esa non lembro xa máis, me olvido, pero non, eu faría todos. E, bueno, pois, a raíz deso, fomos, claro, cada un foi pola súa vida, non? Cada un a traballar, a estudar, etc. Foise un pouco isolando o grupo, pouco a pouco. Pero quedamos tres, non? Que era Manuel, era eu e Manolo, os tres que seguimos sempre véndonos. Entón, eu botei cara e dixen, Manuel, e neguei vos presentar eu, non? A que non estea o meu previsto que dixen presentar eu. A mí non me gostei moito este tipo de artes públicos, este de ter que falar en público e tal, dixen, tío, que presentaxe, porque igual aí, que enseño, non? E, vale, pues, perfecto. E, bueno, pois, Manuel, sabedes que foi o tempo do premio, que era o premio da Fundación Amigos de Galicia, un libro que se chama Vida Sedativa, que era o seu único libro do momento, non? Pero foi un libro, bueno, meditou moito, fixo 2 edicións, a segunda foi ampliada, e probablemente sea o libro da súa vida, non? É un libro, sabedes que hai escritores, poetas sobre todo, que toda a súa vida traballan nun único libro. E ele interesa moito iso, non? Interesa moito a xinea, non? De xente como Dylan Thomas, como Cavafis, como Walt Whitman, incluso, non? Que toda a súa vida só traballan, agora era Tony tamén, que non foi por motivos ao mellor de vontade dele, senón que morreu moi novo, pero toda a súa vida traballan nun único libro, non? E Manuel, cando falo con ele así, medio broma, medio en serio, e falamos de poemas, se son millores, se son peores, os que describe, e me di, estes son vos, estes irán probablemente sedativa cando fazo unha edición realmente completa e completa, non? Pero, bueno, creo que é bastante exigente do consigo mesmo, non? Este libro de Miona Magui, non se lo podemos asinar realmente, pero é o último que publicou, que o saiba, é un libro colectivo, que tamén é un tipo de branchas na outra presentación, que é entendido. E que estarán por aquí en Tureiro. Sí, estamos, perfecto. Pues Manuel publicou aquí un pequeno poemario que se chama de Cantín, pero hai cousa de... Cando foi que me deron o premio? Esta semana foi, non? O día 20 foi. Estivo aquí na Casa da Cultura recibindo o premio Ardeiro, non? Foi o primeiro premio. Un libro que se chama Desde onde non se nace, que sairá o ano que ven. Creo que tamén ten outro libro máis en preparación xa, non? Para poder publicar o 2020. Entón, bueno, de ser un poeta bastante secreto, bastante oculto, xa por esa legislativa, vai de repente, en moi pouco tempo, a ter na rúa xa bastante material disponible, non? E ademais é curioso porque Euromea, non? Sabedes que ele é cuadronolítico, anda por aí, se dicirlo, sobre a exposición, ele é estudante de fixo estudos de arte na UNED, e ele diga así, medio broma, medio serio, este ano moi unha asignatura, e lle deixei a carreira para poderme a escribir, non? E, bueno, pois ao final saí ordenado. Falando xa da exposición, eu teño compartido con ele moitos momentos de estar no coche por aí, que é onde máis... A veces temos conversas ou tertulias que só duramos sempre no coche. Como outro día, cando fomos a Mondoñedo, o primeiro era un premio, e era como o segundo premio no Líderes por Premio de Mondoñedo, nós os tres, que dixen antes, eu e Manolo do Río, non nos podemos ver moi habitualmente, non? Porque eran familiares tamén e tal. Entón dixen, joder, pedimos contigo a Mondoñedo, tiñamos no coche, e dime, pero, bueno, teño que ir a vir, teño que vai ser un día seguido de volta. E, bueno, pues falamos no coche, son 2 horas de camino, e así foi, non? Arrancamos a mañá para Mondoñedo, e a mediodía estábamos a volta na casa. Pero, está sendo genial, non? Vamos falando de nosos temas, e a veces Manuel, pois, ver o que colla o móvil, ou unha cámara, ou que tiña a man, e fai unha foto. E está facendo unha foto para un poema futuro, non? E, bueno, unha mostra representativa dos centros de competente de aquí, non? Destes, non sei se chaman de cabros exactamente, mas non son poemas como diel intervidos con óleo e poesía, perdón, fotografías intervidas con óleo e poesía. Vedes que xa para isto, supoño, pon unha foto, unha fotografía dalo que chama a atención, e chama a atención a ele. Despois, resignifica unha especie de símbolo, imitando os símbolos das pinturas rupestres ou petróglifos, non? Ou así. E despois ele fai unha terceira versión desa imaxe que é o seu propio poema, non? Deso xa falará eu, supoño, cando vos fale da aura de Walter Benjamin, que é o que máis influi nesta idea de Manuel, nesta mostra branca. Pero eu quería